En Abanca celebramos 10 anos xuntos. E 300 de historia. E facémolo cunha declaración que nos representa ben. Cumprimos. Porque todo o que prometemos Fixémolo. pero sobre todo, porque é unha calidade que nos define. Que nos define. Porque aquí empezamos cada día pensando en cumprir. Cos nosos clientes. Coa sostibilidade e máis coa innovación. Coas empresas e a cultura. Coa sociedade e Con esta terra. Cumprimos. É unha promesa que nos nace de dentro. E as promesas están para cumprilas. Cumprimos. é unha responsabilidade e unha certeza. Que non a leva o vento, nin o paso do tempo. Porque fixemos moito. Pero quédanos todo por facer. Todo por facer. Cumprimos. 10 anos xuntos. 300 anos de historia. E cada día Abanca. a mellor.